Cando en 1836 se creou o actual mapa municipal, as parroquias pertencentes ao Val de Fragoso organizáronse en tres concellos: Bouzas, Vigo e Lavadores. Bouzas foi absorbido por Vigo en 1904 e Lavadores en 1941. O antigo concello de Lavadores tomou o nome desta parroquia de Lavadores, coa advocación de Santa Cristina, e o topónimo fai referencia á actividade dos lavadoiros, de lavar roupa, e a particularidade que ten é que se trata de un feminino, é dicir, ese lavadores, lavatores ou lavatoribus con que aparece na documentación medieval, é realmente un feminino no galego medieval, igual que se decía miña señor, pois tamén era unha lavador, as mulleres que lavaban. Hai outra parroquia do mesmo nome na cidade portuguesa do Porto, e fai referencia, neste caso concreto, a actividade dos lavadoiros situados aquí nas proximidades da igrexa, no río que hoxe é coñecido mayoritariamente como Lagares, pero que tiña como nome histórico río Sárdoma, que precisamente dá nome a unha das parroquias de Vigo. Pois estes lavadoiros son os que motivaron o topónimo Lavadores, que foi concello durante un século ata que finalmente quedou integrado no de Vigo.